Para escoitar, para falar, para divertirse, para aprender, para informar. para isto e moito máis, Radio Xieiro. a radio do CEI plurilingüe Manuel Xieiro. A Radio de Crecente. Radio Xieiro, a nosa radio. Ola a todas e benvidos a Radio Xieiro, a radio do Coleo Crecente. Este é o noso primeiro programa do ano 2025 e prometemos que será moi especial porque estará dedicado a nosa querida Rosalía. Pois pareceme moi ben, porque un artista e cantante como Rosalía xa merecía un especial da Radio Xieiro. Creo que te estás a confundir de Rosalía. Nos referimos a Rosalía de Castro, a nosa escritora máis internacional e famosa. Aínda que nos encanta tamén a outra Rosalía. Vale. Falades da mellor escritora contemporánea da literatura universal, vale. Ai, mamá, como andamos? Pois sí, falamos desa Rosalía. E para elo organizamos un programa moi variado. As compis de primeiro e segundo van a recitarnos algúns dos seus versos máis famosos. E os de quinto e sexto prepararon unhas rimas sobre esta gran escritora. Pero o primeiro, quen foi Rosalía de Castro? E por que debemos falar dela? Rosalía de Castro foi unha escritora galega do século XIX, recoñecida non só en Galicia, senón tamén en todo o mundo. Foi protagonista xunto a Curros Enríquez e Eduardo Pondal do Rexurdimento galego, un movemento cultural que pretendía devolver o prestixio do galego nunha época na que só o podían falar as clases máis populares. Pois sí, amigos e amigas, nos séculos XVI e XVII produciuse unha castelanización de Galicia. Moitos nobres, mestres, xuíces, doutores galegos foron sustituídos por casteláns. Toda esta xente poderosa e culta falaba castelán, polo que o galego acabou sendo empregado só pola xente das aldeas. Estaba prohibido escribir en galego. De feito, nas escolas só ensinaban o castelán. Foron tempos moi duros para a nosa lingua. O corpo engurrado quen se turara, o corpo engurrado quen se turara. Pouco a pouco foron xurdindo intelectuais que defendían o uso do galego na cultura e artes. Dous deles foron Frei Martín Sarmiento e Frei Bieito Xerónimo Feixóo. Estes escritores abriron camiño para que no século XIX se producira o Rexurdimento. Unha etapa na que apareceron un gran número de escritores e escritoras. E que pretendían devolver ao galego o prestixio cultural e social que perderan nos séculos pasados. Dentro deste movemento cultural destacan Curros Enríquez, Eduardo Pondal, creador do texto do himno galego, e, por suposto, Rosalía de Castro, a nosa protagonista. Unha escritora que amosa unha sensibilidade especial ao tratar os temas que máis preocupaban a xente de Galicia nesa época, a pobreza e, sobre todo, a emigración a América. En moitos dos seus poemas, Rosalía fala da dor,
dos que tiveron que marchar das súas casas ao novo mundo para poder traballar. E, por suposto, da situación na que quedaban as mulleres e os fillos dos que emigraban. Sen dúbida foi Rosalía a que mellor soubo expresar o que os galegos e galegas chamamos morriña. Chegame esa saga que sei durará. Chegame esa saga que sei durará. Chegame esa saga que sei durará. Eu, radiosieiro. Eu, radiosieiro. Eu, radiosieiro. Eu, radiosieiro. Eu, radiosieiro. Eu, radiosieiro. Radiosieiro. Eu, radiosieiro. E ti? E agora queremos presentarvos o proxecto que realizaron os rapaces e rapazas de quinto e sexto. Unha rima sobre a nosa protagonista. Imos aló! A vida de Rosalía queremos coñecer, así que a rimar tivemos que aprender. María Rosalía Rita de Castro, poetisa e novelista do noso pasado. Nace en Compostela, moitos anos fai. Da súa vida e obra temos que falar. Xa dende noviña gustáballe escutar historias sobre o traballo no campo e no mar. Aos 18 anos marcha a Madrid. Publica a voz que a Murría conquistou. Namoran e casan e a Galicia voltarán. Ali nace a filla que Alejandra chamará. A saúde non é boa, mais non deixa de escribir. A filla mar publica e as que quedan por vir. Pronto morre súa nai, a ela quere honrar nun libro que publica e que titula Miña nai. No 63 publica a primeira gran obra da literatura galega e que todos recordan. Con cantares galegos comezamos a celebrar os días de letras galegas e Rosalía como a nai. Continúa a súa loita, a pesar de ser muller, non o tiña nada fácil, mas non se deixou vencer. No 80 un novo libro, Folles Novas, lle chamou. O sufrimento das galegas foi o que máis destacou. A última das obras publica en castelán en Las orillas del Sar, se chama a protagonista é o mar. Pronto chega a morte con 48 a levou. Mas deixa un gran legado que a todos conquistou. Grazas Rosalía por todo que nos deixas, liberdade, igualdade e orgullo de nosas letras. Estás a escoitar Radiosieiro. a radio do cole de Crecente. Radiosieiro, a nosa radio. E seguimos no especial de Rosalía da Radiosieiro con máis literatura da boa. As rapazas de primeiro e segundo van a recitar
un dos poemas de Rosalía máis coñecidos. Un poema que fala da dor pola ausencia dun ser querido. Esperamos que o disfrutedes. Canto penso que te fuches. Cuánto vento que fuches. Negra sombra que me asombras. O pé dos meus cabezales. Tornas facéndome mofa. Cando imagino que es ida. No mesmo sol te me mostras. A estrela que brila. E eres o vento que zoa. Si cantan esti que cantas. Si choran esti que choras. E es o marmurio do río. E esa noite e esa aurora. En todo estás e ti es todo. Pra min e en min mesma moras. Nin me abandonarás nunca. Sombra que sempre me asombras. Precioso poema, esta Rosalía é pura emoción. Por iso é considerada a mellor poetisa galega de todos os tempos. Para saber. Para soñar. Para compartir. Para rir. Para imaginar. Para escribir. Para iso moito máis. Ler. Seguimos na Radio Seeiro con este especial de Rosalía de Castro. Agora imos con un pouco de poesía. Os rapaces de quinto e sexto gravaron uns poemas de Rosalía con axuda de compañeiros, mestres e nais. Agardamos que vos gusten. Cantarte ei, Galicia, teus dulces cantares, casi mo pediron na beira do mare. Cantarte ei Galicia, na lengua gallega. Consolo dos males, alivio das penas. Mimosa suave, sentido queixosa. En canto se río, conmove se chora. Galega ningunha, tanto se que cante. Soidades amargas, suspiros amantes. Misterios da tarde, murmuxos da noite, cantarte ei, Galicia na beira das fontes. Que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lengua que eu falo. Que así mo mandaron, que así mo dixeron. Xa canto, meniñas, coidá, que comezo. Con dulce alegría, con brando compás, o pé das ondiñas que veñen e van. E o santo premita que aquestes cantares de alivio vos sirvan dos vosos pesares. De amable consolo, de suave contento, cal fartan de dichas, compridos deseios. De noite de día, na aurora nasera,
Oiresme cantando por montes e veigas. Quen queira me chame, quen queira me obriga. Cantar cantareille de noite e de día. Buscaime rapazas, velliñas, mociños, buscaime entre os robles, buscaime entre os millos. Nas portas dos ricos, nas portas dos pobres, que aquestes cantares que a todos responden. A todos que a Virxe me axuda pedín, porque vos consolen no voso sufrir. Nos vosos tormentos, nos vosos pesares, poida que comenzo, veniñas Dios diante. Prenderon os bois, metieronlle as vacas, o pote do caldo e a mante da cama. Venderonlle o carro e as leiras que tiña deixaron no sollo coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me dado. Eu vou polo mundo pra ver de gañalo. Galicia está pobre, e a Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Este vaise, e aquel vaise, e todos se van. Galicia, te quedas sen homes, que poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas e campos de soledad, nais que non teñen fillos e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortás, viúdas de vivos e mortos que ninguén consolará. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombra, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando masino que sida, no mesmo sol te me amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si cantan, esti que cantas. Si choran, esti que choras. E es o orgullo do río, e esa noite, e esa aurora. En todo estás, e ti es todo. Para mí, en mí mesma moras. Ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Nós escoitamos Radio Xieiro, as ondas do Miño. Ata aquí chega este programa especial. Agardamos que o disfrutarades. Deixámosvos coa canción Adiós, interpretada polo grupo do cole, a banda da Auli 9. Sede felices! Deixo aldea que conozco por un mundo que non vi. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero que me puidera non deixar. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo aldea que conozco que me puidera non deixar.
Radio Sieiro, a nosa radio.